dicho que ya se va a arreglar el camino de Leitón y cómo queda ahí. ¿Tú crees? Mientras no se vea. Pero de todas formas, yo pienso que sí, porque... Vecinos, en la Asociación de Vecinos de Chapela queremos convocar a todos para que o vindeiro sábado, 5:30 da mañán, a 5:30 da tarde, nos reunamos en Torres de Padín para facer unha manifestación ata Bos Aires. Esta manifestación a convocamos xunto cos veciños de Teis e cos veciños de Trasmañón. Queremos que de unha vez por todas se elimine a peaxe e que deixen de torearnos de que ahora dentro de un ano, despois dentro de 2 anos e agora dentro de 6 meses. Temos que ir todos e convocar cada un leve a outros tantos e comunique a outros tantos veciños para que de unha vez por todas se den conta de que non poden con nós e teñen que retirálo xa. Ademais da eliminación de peaxe, pedimos que se faga un tramo urbano dende Torres de Padín a Vigo con entradas e saídas, porque se non facemos isto ahora con a apertura do novo Vialia pasa unha cousa, que os autobuses urbanos de todos os lados, sea Porriño, sea Bayona, sea Pontevedra, van a ir directos a Vialia, os de Redondela igual, pero Chapela vai quedar totalmente aillada porque non temos comunicación. É importantísimo e ademais facilitaría a saída vindo do sur. Saldríamos en Torres de Padín xa directamente para Chapela e para Teis e eliminaríamos o tráfico urbano. Tamén reclamamos que se fagan outras saídas para eliminar este tráfico pesado de Chapela. Pedimos unha saída na Fonte da Fraga, pedimos que se comunique a Chapela a través das 4 pontes pola Gousadoira. Ese vial que foi prometido xa cando se fixo de primeiras autoestradas pasaron un montón de anos e aínda non o temos conseguido. E temos unha comunicación pésima para comunicar aos distintos barrios da parroquia de Chapela. Pensamos que debemos ir e facer forza. Os veciños de Teis teñen outras reivindicacións que poñemos aquí, pero a maioría son comuns. Tamén queremos que se poñan de unha puñetera vez as pantallas acústicas, que prometeron e prometeron e prometeron e siguen as pantallas acústicas sin estar, soportando os veciños de Chapela e os de Teis un ruido infernal aí. Tamén pedimos que os viales que se van a reparar con unha adenda que xa aprobou o Estado, queremos que se incluyan as propostas que fixo a Asociación de Veciños e outras asociacións para humanizar isto, que non se expoña todo formigón, que é o único que fixeron. O único que está metido no proxecto inicial é prácticamente arranxar os viales que racharon, pero non nos dan ninguna compensación por lo que fixeron en Chapela, por o illamento que temos. Entón, pedimos que todos vos collades algúns panfletos e faledes cos amigos e familiares e tal, e temos que dar unha gran resposta o vindeiro sábado. Ademais, é unha oportunidade, despois de tanto encerro, de que os veciños nos xuntemos e nos miremos polo menos as mascarillas e un pouco os ollos, porque levamos moito tempo separados un de outros e indo cada un por a súa banda. É importantísimo que nos xuntemos e fagamos algo de convivencia. Repite todo bien. O día 27 esperemos que sea unha asamblea ou unha manifestación multitudinaria. Necesitamos de todos para que se enteren de o que teñen que arranxar en Chapela. Vale. Bueno, era unha cousa para repartir.